Boas tardes. Don Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia Galega, académicas e académicos, don Francisco Martín Iglesias, Paco Martín, autoridades, señoras e señores socios do Círculo das Artes, señoras e señores, benvidos ao Círculo das Artes. Desde a súa fundación no ano 1856, o Círculo das Artes estuvo indisolublemente ligado ás artes e á cultura, e, sobre todo, á cultura galega. E o eixe central da cultura galega é a súa lingua, a lingua galega, tanto no que se refire á súa expresión oral, á súa fala, como á súa expresión escrita a través da literatura nos seus diversos camiños. Lingua que ten na Real Academia Galega, desde a súa fundación no 1906, a súa mellor guardadora e valedora, defendéndoa e promovéndoa, establecendo a normativa para o seu correcto uso, as súas normas gramaticais, ortográficas e léxicas, garantindo os seus dereitos e asesorando as institucións públicas. Por iso, o Círculo das Artes se honra hoxe de poder celebrar neste Salón Rexio este acto literario de homenaxe ao escritor lugués Paco Martín, como xa anteriormente se sentiu honrado no acto de recepción como académica tamén a luguesa María López Sández o 11 de marzo de 2023. Agradecendo así á Real Academia Galega, ao seu presidente, don Enrique Monteagudo, e a todos os académicos e académicas por ter en conta esta institución para levar a cabo esta homenaxe que xunta literatura e música a un escritor tan prolífico e tan premiado como é don Francisco Martín Iglesias Paco Martín. E, por suposto, desexando que o Círculo das Artes e a Real Academia Galega sigamos compartindo no futuro eventos como este. Moitas gracias. Moi boas tardes, señor presidente do Círculo das Artes, Marilar Alexandre, que organiza esta homenaxe a Paco Martín, señor Paco Martín, amigos e compañeiros da Academia, que está aquí María López Sández, está Fina Casal de Rei, está Antón Santamarina, pode que haxa algún máis que aquí non vexo, veciños e veciñas de Lugo, socios e socias do casino, amigos, familiares e amigas do escritor homenaxeado de Paco Martín. Para a Real Academia Galega é todo un prazer, é toda unha honra celebrar este acto, primeiro pola personalidade do homenaxeado, que, como já acabo de dicir, neste caso dá merecidísima homenaxe, non é soamente unha expresión retórica, e segundo, por vilo facer aquí a Lugo, neste marco tan hermoso do Círculo das Artes, que me preguntaba o presidente cando cheguei, ti xa estiveches aquí antes? Eu dixi, eu creo que a primeira vez que estiven, que despois viñeron moitas, foi un premio Xerais que, se non me lembro máis, gañara Darío Xoán Cabanas, se non me recordan, se non me engana a memoria, así que xa foi hai uns anos. Tanto é un placer estar aquí ademais cun motivo tan xustificado como é a homenaxe a Paco Martín. Algúnas jornalistas que chamaban para preguntar por Paco Martín, polo significado da súa obra, sempre se resalta a chega que tivo a literatura infantil e juvenil galega, unha chega que realmente marca un fito, un antes e un despois no despegue, no florecemento desa pola tan vizosa, tan importante das nosas letras, pero a verdade é que eu, Paco Martín, recordo antes os primeiros libros que leín dela eran No Cadeixo e agora con Ceo de Lama, que non era precisamente un autor de literatura infantil e juvenil cando eu era estudante de Filoloxía Galega na universidade. Paco Martín é un escritor de literatura infantil e juvenil, pero é, sobre todo, e ante todo, un escritor. Un escritor que fixo unha chega de enorme relevancia ás nosas letras e que, cultivando de forma moi específica e moi original o campo da literatura infantil e juvenil, pagou un servizo impagable á nosa literatura e á nosa lingua, un servizo que hoxe temos moitos máis motivos para reivindicar,
desde que vemos cal é a situación da lingua galega hoxe e a falta, a carencia angustiosa que temos de que a nosa lingua continue florecendo justamente na mocidade e na infancia. Por tanto, ese traballo de Paco, de Fina, de seguramente máis escritores e escritoras que estades hoxe aquí, é un traballo que nas circunstancias actuais cobra unha significación e un relevo moi grande, coñecendo a preocupación que a Real Academia ten pola situación do galego, polo futuro do galego, pois entendedes que para nós é moi importante, moi significado reivindicar obras e figuras como a de Paco Martín. Eu non vou estenderme máis, porque realmente Marilar Alexandre, a académica que se encargou de promover e de organizar esta homenaxe, que ela pode falarnos con máis coñecemento do desenvolvemento do acto, así que moitas grazas por acompañarnos aquí, moitas grazas ao Círculo das Artes por acollernos, moitas grazas a Paco polo seu labor e por estar hoxe aquí connosco. Boa tarde. Existe Ramón Lamote? Existe tal, porque alguén o creou, ou, como diría Paco Martín, alguén o argallou hai 40 anos. Ese alguén é Paco Martín, profesor de chairego, como Ramón Lamote, custodio dun tesouro de sabedoría sobre os contos populares, tradicionais, xornalista e 100 cousas máis que xa irán saindo ao longo desta xornada. Hai unha mancheiña de autoras e autores que conseguen facernos compartir os seus soños. Os seus personaxes, por moito que se digan imaginarios, viven entre nós e ás veces coñecémolos mellor que outros dos que se din reais. Entón, así ocorre con Ramón Lamote, profesor de chairego, debuxante de soños por encarga. E tamén ocorre co reparante, o Entomo Delfo, os Marmolubios, Don Quixote e o señor Merlín e a Galiña Azul. Eu non sei se Paco Martín, además de profesor de chairego, crea soños por encarga. Non sei. A mellor averiguámolo hoxe. Mais, o que nese caso, quen lle encargaría o de Ramón Lamote? E o reparante. Mais desde 1985, os seus soños habitan entre nós. En Galicia e especialmente nas rúas de Lugo. Claro. O que sí sei é que Paco ten un talante repousado e retranqueiro, no que coincide tamén con Ramón Lamote. A RAG dedica esta terceira xornada de Voces da Narrativa a Paco Martín, recoñecendo as súas achegas á literatura infantil e xuvenil galega, as súas contribucións a situala como parte da literatura, con maiúsculas, e en ningún modo menor. Hai 40 anos, o reparante acordou dun soño que, se non teño mal anotado, foron 696 anos. Sexa isto un sinal para o galego acordar e tornar o día a día nas aulas e nas rúas. Entón, a xornada vaise desenvolver do seguinte modo. En primeiro lugar, Isabel Soto, sentareina a continuación, vai conversar con Paco. Despois, haberá unha actuación musical de Branca Villares. Despois, Lois Pérez fará unha intervención, teremos música de novo, e finalmente Alejandro Tobar
fará pois a laudatio, se queredes, de Paco e volveremos a escoitar a Branca Villares. Entón, moitas grazas a todos eles por acudir ao noso convite e agora pois vou pedir a Paco Martín e a Isabel que veñan. Vou presentar brevemente a Isabel Soto, porque a Paco xa durante a xornada de hoxe, pois creo que xa as persoas que estáis aquí coñecédelo, pero iredes coñecendo mellor algunhas cousas. Isabel Soto é unha persoa que ten moitas facetas e para min algo moi importante é que eu creo que é a persoa que máis sabe de literatura infantil de Galicia. A persoa que máis... non rías. A persoa que estudou máis autoras e autores e que dixo cousas máis lúcidas sobre eles desde hai moito tempo. E especialmente, pois, hai algunhas persoas nas que é experta, como pode ser Paco, sobre Paco, e como pode ser sobre Agustín Fernández Paz, lugués, non de Lugo City, pero de Vilalba. Isabel, ademais, é traductora, e para min traducir é unha das formas de escribir, e é moi importante o traballo que ten feito sobre isto e os premios acadados. E, ademais, é editora, nunha editorial, Hugin e Munin, que é unha editorial de traducción, de traer para o galego obras da literatura universal. Entón, podía comentar algunha cousa máis, pero eu creo que con isto as persoas que non a coñeciades, pois vos ides facendo unha idea. Entón, o que decidimos é facer esta primeira parte do acto unha conversa entre eles dous. Entón, xa deixos. Moitas grazas a todos por estar hoxe aquí. Benvidos a este Círculo das Artes de Lugo e a este acto, no que vexo que tivo moito éxito esta convocatoria a unha conferencia sobre o entomodelfo e tal vez a unha carreira de nubes. Para mí sempre é unha honra compartir tempo e espazo con Paco Martín, aínda que nesta ocasión este intercambio de impresións sexa en público. Gustaríame tamén dicirvos que se tedes algunha pregunta, ao final, cando acabemos nós, poderedes facerlla a Paco. Ben, eu imaginei esta conversa, digamos que en tres partes. Temos 30 minutos para falar, e imaginei o Paco antes de Ramón Lamote, o Paco cando chega Ramón Lamote e despois a trascendencia que tivo Ramón Lamote. É dicir, que imos falar un pouco das cousas do señor Paco Martín, das cousas do señor Martín, neste caso. Ben, Paco Martín estuda para mestre, un labor o que dedicou por volta de 4 décadas e que arrinca en Bretoña polo 1969, despois de pasar polo País Vasco. Tanto marcou esa experiencia que se ten declarado bretoñés de corazón, porque ali pasou anos significativos da súa vida, tanto da súa vida persoal, coa súa compañeira Ángela, onde viu nacer os seus fillos, e ademais ali asenta o seu compromiso coa lingua e coa literatura. Coa literatura sen adxetivos, non? Aínda que despois falaremos disto,
se inscriba na literatura infantil e juvenil. E nese eido é un dos pioneiros, un dos que botaron a andar a nosa literatura infantil e juvenil. Por iso eu quixen empezar esta conversa con Paco preguntándolle cal é o significado, esa importancia da súa etapa en Bretoña e, sobre todo, como era ese contexto escolar, sen ningún tipo de material en galego, para exercer o ensino, nin apenas obras de lectura. Empecemos un pouco por ese aspecto. Nada, que nos contes un pouco a importancia desa etapa en Bretoña para ti, como era ese contexto escolar, sin materiais para dar clases en galego, sen obras de lectura. Vamos a ver, eu, cando cheguei aquí de volta, eu a primeira escola que tiven, na que servín, que daquelas dicías así, non? Servín na escola foi en Torbeo, que está, agora hai carretera, non sei, ou polo menos pista daquela, desde San Clodio, de Ribas de Xil, había que subir en Vesta, ou a pé, que como non eran, as bestas non eran moito de fiar, polo menos para min, que non as manexaba, tiña que subir e baixar a pé. Estiven ali un curso e encontréme cunha realidade que honradamente non coñecía, non? Ali había xente toda falaba galego, a xente, eu chegaba de Lugo, que sin ser tampouco Valladolid, non? Pero aquí daquela eu tuvera de neno, isto é certo, tiña o convencemento de que o galego era o idioma dos adultos, porque no meu barrio os maiores falaban todos en galego, pero que o castelán era o idioma dos pequenos, e cando medrara xa mudaría un pouco de rexistro. O caso é que cheguei ali, e ali tanto os pequenos como os adultos falaban solo galego. Eu deime conta de que aquelo non, algo había que non conectábamos ben, non? Pero non, eu seguía no meu, e non eso. Fora dali, despois ainda estiven despois un ano en Burela, un curso en Burela, todos disto provisional, estuve un curso en Burela, donde pasou o mesmo, pero así a outro nivel, xa ali na costa xa había un pouquiño máis de civilización, verdad? Xente era xa máis fina. E despois xa marchei estuve no País Vasco, e ali aprendín moitísimo. Sobre todo aprendín o moito interese que a xente tiña pola educación. Algo que aquí non sucedía, e non sei porque me parece que ainda non sucede moito. Isto é a verdade. Había moitísimo interés por iso, a xente respetaba moito os mestres. Eu teño por aí o meu compañeiro de estancia naquelas montañas vascas, verdad? Anda por aí o José Luis. E entonces, bueno, viñen para Bretoña, por fin, viñen para aquí, fun a Bretoña, e eu xa viña bastante máis fogueado, xa sabía máis, xa traballara máis en máis sitios, xa sabía o respeto que merecía a xente, e aí aprendín moito máis. Primeiro aprendín que tiña que poñerme á altura dos meus alumnos, á altura da xente, e así foi como empecé. E aproveitei, eu xa tiña unha certa afición á literatura, xa escribira unha novela de vaqueiros que non tivo moito percorrido por culpa de varias circunstancias, e que non don Álvaro Cunqueiro dicía que tamén ele escribira unha novela de vaqueiros na que os indios falaban galego e os vaqueiros falaban castelán. Os meus indios non, os meus indios falaban en castelán, pero
cos infinitivos solamente, que era o que eu vía no cine, non? Bueno, e entón, a partir de aí, bueno, a mí sempre me gustou un pouco escribir, xa de rapazolo, escribía allí algún poema as rapaciñas que me gustaban, que eran todas, pero todo eso pasou. E entón aí empecé xa escribí un conto que mandei ao concurso do Facho, porque para animar, a minha intención era animar a unha alumna miña, a Luz Galocha, era a alumna miña que se lle daba moi ben isto de escribir, para que ela fixese un conto e mandábamos os dous xuntos. Tivemos a sorte de que nos deron o premio aos dous, a ela o de infantil, non? E demais. Bueno, e isto era xa un pouco entrar na literatura, que non había literatura, prácticamente literatura infantil, non só aquí, sino prácticamente en todas partes. Vamos, en todas partes non, en toda España, porque fora sí que había, pois había un respeto considerable por ela, non? E isto foi o meu principio ali. Empezas despois a escribir, como mencionou antes Enrique Monteagudo, as túas obras Músicas no espello, No cadeixo e agora Un ceo de lama. En eses libros eu vexo que sai unha serie de trazos que logo van a estar en Ramón Lamote, os relatos unidos por un fío narrativo, o colectivo como personaxe e, sobre todo, a irrupción da fantasía. É dicir, ti empezas aí a túa escrita. E eu sempre vexo en ti unha escrita máis por prazer que por ambición literaria. Pois sí, sí que é certo. Pásase moi ben escribindo, para que vamos dicir outra cousa. Eu, cando a xente di, hai que ver, eu rin moito cando lía o Lamote, eu tamén. Claro. Eu, ás veces, ría eu solo cando estaba escribindo. Ou seña, é que realmente escribir ten eso de placenteiro que outras cousas non teñen. Terán moitos mellores, claro, pero, bueno, eu paso ben escribindo e aí está aí o Senín que é un pouco culpable da miña afición por determinado tipo de literatura, non? E iso, efectivamente, bueno, ti isto sabes moito, por lo tanto, teño que calar a boca, pero é certo, non? É así. Despois quero determe tamén nunha experiencia moi interesante que foi o suplemento a Xóusere, porque nel nace, non, Ramón Lamote? Sí. Entón, como era ese Ramón Lamote que aparecía en a Xóusere? Bueno, a Xóusere fixémolo entre Xan Balboa, que é o ilustrador do Lamote, era o ilustrador de cabeceira, Ulises Sarrí e máis eu. Eles eran debuxantes, non? Ilustradores. E ofrecimos yo a la región, non? E efectivamente aceptaron, non? E tal, e incluso algo co que non contábamos foi que cando isto o autoriño dixonos, canto queredes cobrar? Eu non quería, nós non pensábamos niso. E entón me parece que foi o Ulises ou así, dixo, pois non me acordo canto dixo, pois 4.000 pesetas. E moi ben, pois ala, se pasas vos tanto por... Pois fixemos isto que pretendía, non sei, había un cómic de ciencia ficción, non, para levar eso. E había un personaxe primitivo, non, que era Ramón Lamote. Non, era Lamote, solo. Só Lamote. Solamente Lamote. Lamote, pois, hai aquí xente de Lugo, sabe, hai moitos cheiregos que saben que o Lamote é unha ave de rapina, verdad, que está pousada nos paus da luz ou nos... que é moi observadora e fixa así nas cousas que pasan. E aquel Lamote que eu facía o guión e
e Balboa dibuixaba, apareceu nestes tempos. Resulta, pero claro, aquelo non podía ir moito adiante porque daquelas non había internet. Claro. Tiñamos que ir de aquí a Ourense con todo o material literario, material gráfico e tal, chegar ali, pasar o día na redacción do periódico, e claro, as pesetas que nos pagaba o xornal non abondaban, pero bueno, eso era o de menos. O que pasa é que era moito, todos tiñamos traballo, non podíamos dedicarlle tanto. E durou, pois, uns meses, non? Pero, bueno, aquilo que durou funcionou bastante ben, a verdade. E entón eu recollín ese Lamote para seguir con el, non? Aquí nas historias estas. Porque agora pasamos á segunda parte. Chega a obra de Ramón Lamote, non? Chega das cousas de Ramón Lamote. Por máis que a ficción nos presente un home que sae vello, non? En realidade, Ramón Lamote está no mellor da vida, porque neste 2025 fixo 40 anos. Entón, a partir dese personaxe xa existente, vai nacer unha obra de seu. Pero comecemos polo principio, polo primeiro recoñecemento que tivo esta obra. O 23 de novembro de 1984, as páxinas de algúns xornais galegos, entre eles La Voz de Galicia, publicaban unha nova que daba conta do premio obtido por Paco Martín no concurso de literatura infantil e juvenil O Barco de Vapor, dotado con 350.000 pesetas. Era unha convocatoria da Fundación Santa María que por vez primeira aceptaba obras en galego. E a finalidade era promover a creación dunha literatura infantil que fomentase o gusto pola lectura e transmitise con calidade valores que axudasen a construir un mundo digno para as persoas. Despois de 5 votacións, chegou o ditame. Eso dicían as novas que aparecían no periódico. Eso implica que houbo debate entre os membros do xurado, no que estaban Paz Lamela, directora xeral de Política Lingüística daquela, Andrés Torres Queiruga, o escritor Carlos Casares, e os profesores Miguel Vázquez Freire, Xosé Chaurrego e Manuel Rico Berea. E tamén estaba como secretario Xavier Senín. Eso foi o punto de partida, ese premio, o premio O Barco de Vapor, o primeiro barco de vapor. Imagino eu o xurado desconcertado pola falta de límites desa obra tan diferente, non? Como foi que, como ti dis, que argallaches unha obra para ese personaxe, esas das cousas de Ramón Lamote, e decidiches presentarte a ese premio que acababa de nacer? Bueno, decidí presentarme por unha cuestión puramente crematística, porque eu non me presentaba aos premios, nin se me pasaba pola cabeza, pero resulta que a miña muller que está aí, e máis eu, botábanos do piso no que vivíamos alugados, porque o señor dixo que tiña unha filla que casaba e tiña dereito a... E entón decidimos, pois, comprar un piso e demais, que había dábanos un crédito e tal, porque, bueno, os dous traballábamos, e entón, pois moi ben, botámonos neso, pero depois resulta que había que pagarlle ao notario, ese tipo de cousas que non tiñamos nin idea. E entón eu vin a convocatoria do ese, e aquel diñeiro viñame barbaramente, non? Para iso, entón, mandei ao concurso, acabei co Lamote que estaba a medio facer, e mandei no concurso, e efectivamente, don Ramón axudounos a pagar a vivenda nosa en certa medida, non en bastante medida, a verdade. E esa foi a razón, é unha razón moi prosaica, pero é a que é, non? Gústame esta razón. Somos moitos os que temos moi interiorizados as palabras, non, coas que comeza o libro. Eses son Ramón Lamote Miñato, profesor particular de Chairego e debusante de Soños por encarga. Aquí, de feito,
vai haber, e hai moitas xeracións diferentes, non? Que estamos moi vinculadas con ese libro. Como seguramente case todo o público sabe, a narración son 6 relatos que van desenvolvendo un pouco o contraste entre o protagonista, Lamote, que é un home cunha peculiar maneira de ser e de entender a vida, e sobre todo a cidade, non? O contraste entre Lamote e a cidade. A cidade que ten unha burocracia absurda, algúns habitantes soberbios que fan gala da incultura, entre outras peripecias, pois como xa se dixo aquí, Lamote intervén anunciando a chegada do reparante, dando unha conferencia sobre o entomodelfo ou organizando unha carreira de nubes na que os premios son os marmolubios. Digamos que ti fixeches un cóctel, non, de varios ingredientes. Tomaches ese personaxe que xa existía, desenvolviches as súas peripecias, mesturaches fantasía, mesturaches humor, moito humor, retranqueiro, irónico, surrealista, moito, non? E fixeches aí un cóctel. E mesmo hai, para min tamén, un poñerse a favor dos nenos e das nenas. Porque, por exemplo, os nenos son os que son os depositarios da imaginación, os que non teñen presuizos. Cando os asistentes van á conferencia do entomodelfo e quedan desconcertados, hai unha nena dun 7 ou 8 anos que ten nas súas mans un entomodelfo con total naturalidade. Algo así. Ese cóctel, cal foi a túa intención ao mesturar todos eses ingredientes? Todos vivimos nun espacio, non? Todos os espacios son o mesmo e ao mesmo tempo tamén son diferentes, non? E entón o espacio tamén xoga. Quero dicir, eu son un lugués de Lugo e non teño outra solución, non podo buscar outra cousa. E entón, que quere dicir? Que Lugo influi en min moitísimo, claramente. Eu nacín aquí, eu criei-me no barrio de Magoi, que era un pouco a aldea, non? E agora xa é un sitio fino, pero daquelas non. Criei-me ali xugábamos ao fútbol, tiñamos unha ventaxa, non? Eran tempos moi difíciles, pero tiñamos unha ventaxa, pasábamos o día xogando. É verdad, íbamos á escola, salías da escola e a xugar. E iso bótase de menos, aínda hoxe. Quero dicir que, e entón, é verdad que esa interrelación que hai entre o lugar e a xente e as persoas tamén conviña facela ver, non? E isto é o que pretendía, non ningunha outra cousa máis trascendente que isto, non? Pois saiuche unha obra redonda. Unha obra que serve para calquera idade, non? Aínda que estea nunha colección como o Barco de Vapor, literatura sen adxectivos. Eu creo que eso tamén queda moi claro no libro. E o libro edítase coas ilustracións de Xan Balboa, que tamén son un ingrediente moi importante no libro, non? Contribúen a poñerlle cara e imaxe a Ramón Lamote. Xa contaches antes que esa colaboración entre vos e esa relación entre vos vende antes, non? Vendo a Sóusere. Fuches ti quen quiseches que ilustrase Xan Balboa o libro? Sí, Xan Balboa e eu éramos amigos, claro. Home, eu sonlle padriño a filla de Xan Balboa e efectivamente a min ilustrárame, porque yo pedín, claro, a primeiro libro que se publicou, que, por certo, publicou o Círculo de las Artes, como editorial. E entón, eu pedínlle que mo ilustrase, entón ilustroumo. Quedou moi bonito, tan bonito que Neira Vilas escribiulle a Xan un par de cartas pedíndolle que le ilustrase aquel lar que, non? O libro aquel que posteriormente sacou. E entón, bueno, pois, Xan
ilustrou a máis autores, ilustrou non sei, a Garío, bueno, a moita máis xente, a partir deso, non? Pero eu tamén lle pedín, cando fixen o Lamote e se iba a publicar, pedínlle que mo ilustrase. Pasouno moi ben e ilustrouno, xa vedes, magníficamente ben, non? E entón, a partir de aí, bueno, xa antes, non? Tiñamos moita amizade, queríamonos moi ben, e eu quedei agradecidísimo, claro, polo que fixo. Ben, pasemos agora á trascendencia da obra, porque a obra sigue o seu percorrido, ten unha grande acollida, chegan os recoñecementos moi axiña, non? O mesmo ano da súa publicación no 86 obtén o Losada Diéguez, no 85, perdón, o Losada Diéguez, e despois o ano seguinte é o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil. En ese xurado tamén estaban persoas importantes, entre elas Carmen Bravo Villasante ou Joan Manuel Gisbert. E aí danche 1.000.000 de pesetas, non? Sí, se non teño entendido. Xa non me acordo, pero... Ben, o libro asiña traspasa fronteiras e tamén é recoñecido con premios internacionais, forma parte da lista de honra do IBI, ou está no White Ravens, ten múltiples reedicións e moitas traduccións, tradúcese a varias linguas, e mesmo ten unha versión en braille, non? Sí, bueno, iso é claro. O home de Vitoria Moreno, que era cego, vamos, pertencía a 11, foi o que fixo esa versión en braille para que os invidentes puidesen tamén rir un pouco co Lamote, non? Ti cales crees que foron as razóns dese éxito? Crees que de algo tan local se pasou universal, que as propias características do personaxe Lamote, ese humor... Pois non sei, a verdade é que non o sei, eu non contaba con eso, ni moito menos, pero xa empezou a funcionar algo porque eu recordo que me escribiron a carta un señor de Salamanca que era profesor ali na universidade, que eu non sei, agora xa non recordo nin como se chamaba, nin nada, pero que me dicíndome se eu era, preguntándome se era de Salamanca, porque estaba bastante claro que era, ou que se estudiara ali, porque estaba claro que o personaxe era unha persoa dali de Salamanca, e que eu contestei dicindo que non, que quen estudiou en Salamanca foi a miña muller, pero daquela ainda non a conocía. E entón, pois é raro, pero despois resulta que, bueno, aparte de que me localizaron noutros lugares, hasta desto sí que me acordo, de Enchantada dixeronme que era un tal Pepe Lolo, que era dali, que eu non conocín, non? E depois un bon día recibín outra carta que poñía remite Ramón Lamote, Tortosa, Tarragona. Entón, bueno, pois abrín a carta, eu pensei que era unha broma, non? Abrín a carta e resulta que era un señor... Era Ramón Lamote, non? Era Ramón Lamote, un señor de ingeniero agrónomo que vivía en Tortosa, que pertencente a unha familia catalana de moito prolongado, e sobre todo cultural, non? O señor chamábase Ramón Lamote de Gruiñón. E entón o home dixome que el que chegou ali e que tiña unha familia moi ampla, moitos sobrinhos, fillos e tal, e que todo Dios chegaba á súa casa levándolle un exemplar do libro para de regalo, e que tiña unha chea deles. Despois chamoume por teléfono, falábamos por teléfono, felicitábamos. Pero un día apareceu por aquí. Un día colleu e chamoume, como me chamaba bastantes veces, eu a él, chamoume e tal, hola, que hai? E díxome que tedes aquí un tempo raro aquí en Lugo e tal. E como que sabes tú que hai en Lugo? E resulta que estaba aquí.
viñera coa súa muller, viñera porque tiña gana de que o personaxe conocese o seu autor. E entón, ben, cadrou que había un acto aquí na biblioteca de Lugo e estábamos o Manuel, María máis eu. Isto foi moi bon porque presenteille ao Manuel a Ramón Lamote e ao Manuel, que estaba encantado con el porque era profesor de chairego, que iso debe ser a cousa mellor que se pode ser no mundo, quedou encantado con el e todo o día fomos comer xuntos, claro, a xente todo o día con Ramón Lamote, bueno, el desesperadamente ben. O seña que ao final non sabes que é o que pasa. Resulta que había Ramón Lamote en moitísimos sitios. Hasta recibín algunhas cartas de México e de por aí, con que había tamén un Ramón Lamote por ali, pois xa vería, claro. A realidade que é superaficción, non? Sí, non, é verdade. Ben, o libro, como xa dixo tamén o presidente da Academia, o Enrique Monteagudo, dalle nome a unha xeración Lamote, que ten que ver tamén coa peculiaridade e a trascendencia da obra, pero, sobre todo, denomina unha xeración de pioneiros, non? Que, ao mesmo tempo, representan o valor da amizade. Que vos unía a todos nese labor común que foron para ti eses compañeiros de viaxe? Pois, non sei, non é fácil poder definir eso, non? Aí está fina, non sei, era unha amizade entrañable, isto é a realidade, aí está Senín, é que non sei, levábamos ben porque funcionaban as cousas, nin máis ni menos, o sea, hoxe en dúas intervencións pola radio os periodistas preguntábanme da novela de Vaqueiros esa, porque eu é verdade que puxera apelídome Martín Iglesias, non? E eu puxera allí o pseudónimo de Martin Charces, non? Para que parecese que era de inglés todo aquilo, non? E entón, pero eso sabíamolo entre 3 ou 4 nada máis, porque lle lo contara eu. Pero claro, estes desgraciados non facían máis que facelo público e canta ocasión que tiñan de deixarme quedar mal, pois aproveitaban, non? Isto é así, cadramos ben nesa época e eu aprendín deles moitísimo, lógicamente, porque eran moi bons, eran e son moi bons, quero decir que non é que me vaya a chufalos porque sí, non, é verdad, isto é unha realidade contrastada e aí está. Por certo, teño que che dar as cartas de Agustín despois as que conservo. Bueno. Ben, e case 20 anos despois, en 2008, resucitaches o personaxe e faz das novas cousas de Ramón Lamote. Sí. Xa atopamos o personaxe nun contexto diferente, pero seguen ocorréndolle episodios moi orixinais, dende bater cun empresario que quere escribir un libro, ata participar na creación dunha asociación de realizadores de saques de honra en eventos deportivos, ou asistir ao primeiro Congreso Universal de Inutilidades, Trapalladas e outras necesidades improductivas. Ademais de estar xa retirado e preocupado pola perda da capacidade de soñar, que lles quería contar Lamote ás novas xeracións? Bueno, que primeiro esa segunda entrega do Lamote, o culpable é fundamentalmente Senín. Senín ten a culpa de moitas cousas. Ten a culpa de unha chea de cousas, non sei por que non o teñen xa preso no cárcere, pero bueno, pero é culpable, porque el falárame dunha amiga del, verdad, que estaba enferma, e que, bueno, que lle gustara, ou ese que, a ver se había outra continuación. Entón, bueno, senteime
E eu, como obedezo aos que mandan e aos que saben, pois fixen eso, non? Pero, bueno, hai aí algunhas cousas máis postas ao día, verdad, máis destos. E a min hai algunhas cousas que me gustan, non? Falas moito do mundo dominado polo móvil, pola tecnoloxía. Falas moito desa exigencia de productividade constante, non? Como se perdese a esencia do que é a vida. Isto é que é así, non? Vivimos polo menos eu, non? Tocoume vivir nun momento que me perdo. A verdade é que me perdo, e non é que non seña capaz de escribir nun ordenador ou de mandar un escrito por internet, non. O que pasa é que resulta tan importante tanto o que se fai así que xa non se fala a xente. Hai, se recordas, nesta segunda entrega do que hai unha historia de un señor ou dunha que o deteñen porque a quen se lle ocurre levando como leva no peto un teléfono móvil de última xeración e demais e está falando con xente directamente, non? A quen se lle ocurre? Entonces, que pasa? Como pode unha persona facer eso e tal? Pero, pois, eso é o que me pasa a min tamén, non? Xa eu vexo unha rapaza e un rapaz, guapos os dous, e están os dous co móvil na mão, home, mira aos ollos, pero, bueno, cada Como quen... vedes, Paco Martín segue a ser un home atento á realidade e o seu lamote tamén. Eu agradecín moito, por exemplo, tamén esas pinceladas moi sutís de crítica por a rapaza da que falábamos antes, aquela que tiña o entomodelfo e que yo ensinaba a Ramón Lamote, tamén aparece aquí agora nesta nova entrega de Ramón Lamote, claro, xa maior, xa algo máis moza, pero aparece nun traballo precario, sufrindo, digamos que os condicionamentos de ser unha muller no mundo de homes, pero todo eso o pos así como sutilmente. Sí, porque é tan obvio, vese tanto que hai que facelo xa un pouco por trás, porque isto non hai máis que mirar o que está pasando e como, non? Así que non poñelo directamente non paga a pena, non? Porque xa se sabe. Ti crees que tería algo que decir Ramón Lamote deste mundo que vivimos, destas situacións absurdas, deste xenocidio televisado? Ti crees que Ramón Lamote, que diría? Supoño que o pobre estaría mudo, sabes? Estaría mudo porque, bueno, isto que vivimos é tan espantosamente vergonzoso, non? Que eu teño aquí un folio escrito para despedirme despois e aí xa digo eso, que me sinto avergonzadísimo de pertenecer a un mundo e a un país que está vendo como se maltrata aos semellantes, non? Pois sí. O libro segue vivo no catálogo de Galaxia, aínda que, bueno, as cousas mudaron moito, non? Sobre todo, en todo, sobre todo no contexto escolar. Nestes días, consultando con persoas máis novas que a min, comprobei que en algúns casos Ramón Lamote xa significa pouco ou ás veces nin sequera o coñecen. Eu interpreto tamén como unha mostra da falta de esforzo por razóns moi variadas que non podemos entrar aquí a analizar, pero nesa falta de divulgación e de recuperación dos nosos clásicos. Nun mundo ideal, por exemplo, hoxe teríamos con motivo deste aniversario, pois unha edición especial, ao mellor, ou nunha realidade na que vemos por todas partes o universo Harry Potter, ou o universo de Pippi Langström, ou o universo dos Moomin, pois ás veces resulta extraño e un pouco desolador que non saquemos partido dos personaxes da nosa historia, do noso imaginario propio. E Ramón Lamote é un personaxe que está no imaginario,
e que debería seguir estando para as xeracións futuras. Ti que opinas desta falta de atención dos nosos clásicos e de como está, sobre todo, a realidade nas escolas, na lingua, cos máis novos? Bueno, hai as editoriais agora, non todas, afortunadamente, pero as editoriais deixaron de ser unha especie de vehículo para a cultura, para converterse nun negocio multinacional, moitas veces. Hai algún director editorial que edita un libro, por exemplo, eu falo por min, sin léelo antes. Algo que chama moito a atención, porque non sabes o que vai sair aí, non? Esta é a realidade. Pero se sabe que vai vender algo, pois xa funciona así. Non sei, a miña opinión, antes os editores eran unha parte importante do que se facía, do que se escribía, eran amigos dos escritores. Agora, tamén acompañaban, non, os escritores. Claro, sabían, levábante, editaban, levábante, lían, pero as cousas son como son e vivimos nun mundo de moito pensar no que vai sair, que podemos vender tantos exemplares e non sei que, sin importar o que pon dentro do libro, non? Ben, agora se queredes facer, se alguén do público quere facer algunha pregunta, é o momento. Non me... Parece que non. Xa o saben todos. Todos, porque eu se me poño, casi sería capaz de decir o nome de todas as persoas que están aquí, ou seña que non... Bueno, pois eu vou acabar preguntándoche entón, xa sei que é moi difícil escoller entre os fillos, pero cal sería o libro máis querido da túa produción? Da miña produción? Home, iso sí que é difícil, non? Porque, home, non sei, ao mellor as Muxicas no espello, que foi o primeiro que me editaron aquí, os do Círculo de las Artes, non? Que é tamén editorial, non? Entón foi unha experiencia bonita porque este imprimiuse na editorial Celta, na imprenta Celta, que estaba na Rúa de San Marcos, ali enfrente da Diputación. E eu iba por ali e os señores que estaban compoñendo as esas obreiros de isto preguntaban, oye, mira, que quere dicir isto? E tú, cando fixeches isto, que querí? Ou seña, hasta os obreiros manuais da imprenta lían o que iban a imprimir e preguntabanche e demais. Iso xe xa, bueno, nin pensalo, vamos, nin imaginalo, non? Ti como bo lector que és, que lees nestes tempos de tanta novidade editorial e tanta variedade? Home, mira, agora xa releo moito máis que leo, claro, porque publicase tanto que non podo ler todo, entre outras cousas. Naqueles tempos sí que lías o que se publicaba, non? Agora releo, pero de calquera maneira, cada vez descubro... Esta mañá na radio preguntábame o xornalista, preguntábame isto mismo, máis ou menos. E entón eu acordeime de algo que supoño que lle pasará a todo o mundo. E aquí en Lugo, bueno, en Lugo e en todas partes, non? Na miña infancia, as emisoras de radio radiaban, emitían unha sección de discos dedicados, non? Que se dedicaban aos nenos, as nenas que facían a primeira comunión, ou que casaban, estas cousas. E eu aquí, bueno, normalmente, pois eran discos de Concha Piquer, bueno, estas cousas que eran bonitas tamén, non? E entón,
Unha das cousas pintorescas que en Radio Lugo se emitían nos discos dedicados era a grabación do romance sonámbulo de García Lorca. E eu, de neno, claro, escoitaba aquilo que non tiña nada que ver co que outras veces se producía, e eu tiña a imaxe, fixérame unha imaxe lógica de el barco sobre a mar e el caballo en la montaña, non? O meu cabalo que da miña imaginación daquela era un cabalo blanco, áxil, pero iban pasando o tempo e o barco non tanto, pero o cabalo iba mudando, engordaba, iba collendo outra cor máis oscura, non era outro, empezou sendo un cabalo, acabou sendo cabalo, pero outro, non? Entón, esa posibilidade de que o que lees se transforme contigo, pois é unha das cousas que me obliga hoxe a reler, non? máis do que leo. Ben, pois imos deixar agora que Paco goce das chufas que lle tocan. Damos as grazas por este esforzo, polas súas palabras, pola súa conversa, e pola súa obra, polo Lamote e por todas as obras. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas. Despois desta intensa conversa vou presentar a Branca Villares, luguesa, que tamén seguramente coñeceredes, e a Pablo Pintos. Entón, Branca é unha persoa que ten multifacética, é música, estudosa de todo que é a música tradicional, estudosa, mas tamén pois no seu traballo como docente sabe cando hai que levarlle a contraria ás tradicións. Entón ten un proxecto chamado Consoante sobre a discusión do pouso da violencia contra as mulleres nas cantigas tradicionais. Pensamos que era unha boa idea, tendo en conta o entronque de Paco coa literatura tradicional, pois ter aquí a música tradicional. É únicamente para que vexades a imaginación que ten Branca. Formou parte de estas formacións musicais: Liñaceira, Eudemónicas, Fuliada na Vida, Terre World Music, Troupelear, Amagúa, Reviravolta, María Castaña, bandas Son e Soños. A próxima vez que teña que escribir un libro pedireille o título a Branca. Gracias, Marila. Gracias. Ben, eu queixera arrincar esta intervención dicindo que nós tamén sentimos un profundo respeto e amor pola música de tradición oral que está pensada para os nenos e as nenas. Nós, como Paco, atopámola terriblemente inspiradora e en base a usala fomos entendendo as virtudes que tiña para entender o mundo, para entender como se move e tamén para entender mellor como transgredir as súas normas, non? Entón, pois hoxe traemos vos así uns petiscos musicais e o primeiro ven da man de Florencio, do Cego dos Filares, do Cego da Fontaneira, que foi un grande transmisor da cultura de tradición oral, sobre todo das mulleres, e tamén tiña unha sección de música infantil, así que vai este gato que estou segura que a Paco e a Ramón habíalles gustar.
señor gato, tirulato, tirulato, sentadiño no tellado, tirulado, tirulado. Chegoulle a gran noticia, tirulicia, tirulicia, que había de ser casado, tirulado, tirulado. Unha gata montañesa, tirulesa, tirulesa, que tiña os seus 100 ducados, tirulados, tirulados. E o gato con tanta risa, tirulisa, tirulisa, caeu do tellado en baixo, tirulaixo, tirulaixo. Rompeu as 7 costelas, tirulelas, tirulelas, e a puntixiña do rabo, tirulabo, tirulabo. Mandaron chamar o cura, tirulura, tirulura, e xuntamente escribano, tirulano, tirulano, para facer o testamento, tirulento, tirulento, do moito que había roubado, tirulado, tirulado. 100 varas de longaintas, tirulintas, tirulintas, e outras tantas de pescado, tirulado, tirulado. 30 kilos de touciño, tiruliño, tiruliño, e o testamento zarrado, tirulado, tirulado. E despois cando me enterren, tiruleren, tiruleren, non me enterren en sagrado, tirulado, tirulado. Terrenme nese campiño, tiruliño, tiruliño, e o testamento farrado, tirulado, tirulado. Opa. Eu cantaba máis, pero só teño permiso para esta. Dádeme corda, Sí? Vale, vale, ok. Moi ben logo, pois... Para seguir entón con esta música das primeiras infancias, imos con un canto de berce, con un arrolo, porque os... xa sei que non iba esta, pero como só tiñas previso para unha desta volta, porque ese primeiro pouso nas crianzas, primeiro da lingua, logo da sonoridade, da nosa música, dos nosos instrumentos, e despois, pois, ese amor e ese coidado pensamos que é a mellor escola vital. E entón, por eso, na compilación que vos traemos hoxe, traíamos un arrolo. Os soniños sono, a ver se vos gusta. E isto son así. Soniño, sono, vénteme para este ollo. Pouquiño, pouquiño a pouco, ai, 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 ai. Vénteme para este outro. E este neniño pequeno ten
papá moito millores. Y este niño pequeño no de aprender a todo, a amasar, a peneirar, ay, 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 y a botar o pan o forno. Y esta niña pequeña ella de aprender a todo, a tocar la pandeireta, ay, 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 y a bater tamén o bombo. Son niños, son, véntame para este hoy. Poquinho, poquinho a poco, ay, ay, ay. Véntame para este otro. Dormido. Pois moitísimas gracias. Vou aproveitar este micro, ahora sentas. Vou aproveitar este micro xa que nos deixastes entón esta intervención de 3. Vamos votar un máis e despois seguimos con Loister. Como ben dixo Marilar na presentación, nos estudiamos e divulgamos a tradición musical da montaña, sobre todo que é a nosa zona onde habitamos e onde estudiamos, e o pouso da violencia contra as mulleres está presente prácticamente en todos e cada un dos xéneros narrativos que atopamos ali, en todos os ritmos e en todas as tipoloxías de cantigas. E o romanceiro, que é moi abondoso e está moi conectado con toda esta literatura de tradición oral e escrita, como a que hoxe estamos honrando, é moi abondoso en estas cantigas que reflexan terriblemente a violencia contra as mulleres. A veces o fan a xeito de denuncia, pero o simple feito de que este xa é unha proba de moitas cousas. De todo ese romanceiro hai unha peza que se chama O cura Maila Criada, que ten un color, ou cando menos unha narrativa e un final, un tanto diferente. Conectámola moito coa literatura de tradición oral para os nenos e esperamos que vos preste este romance do cura e máis da criada, sí? E o cura está malo, moi maliño en cama, chirimbín, chirimbaina, moi maliño en cama, quédate aí. E ao medio da noite, chamou a criada, chirimbín, chirimbaina, chamou a criada. Que quer señor cura, que quer señor cura, que tanto me chama, chirimbín, chirimbaina, que tanto me chama. Faime un chiculate,
chulate pero non hai auga, chirimbín, chirimbaina pero non hai auga. Coge el cantarillo y vete a buscarla, chirimbín, chirimbaina y vete a buscarla. O poto era fondo, e o poto era fondo, non chega Roldana, chirimbín, chirimbaina non chega Roldana. O chegar ao fondo, e o chegar ao fondo, picolle a rana, chirimbín, chirimbaina, picolle esta rana. Le picó con gusto, picolle con gana, chirimbín, chirimbaina, picolle con gana. Dale a 5 meses, barriguiña hinchada, chirimbín, chirimbaina, barriguiña hinchada. Dale a 7 meses, xa non se arrolaba, chirimbín, chirimbaina, xa non se arrolaba. Dale a 9 meses, pari unha criada, chirimbín, chirimbaina, pari unha criada. Trouxe un neno hermoso, con capa e sotana, chirimbín, chirimbaina, con capa e sotana. E é fillo do cura, é máis da criada, chirimbín, chirimbaina, é máis da criada. O cura lle dixo, e échalo al espicio, chirimbín, chirimbaina, e échalo al espicio. E ela respondeu, non me dá la gana, chirimbín, chirimbaina, non me dá la gana. Que eu penso criar, como a máis honrada, chirimbín, chirimbaina, como a máis honrada. Que teño dous peitos, como dor manzanas, chirimbín, chirimbaina, como dor manzanas. E os dor deitan leite, como fonte hai auga, chirimbín, chirimbaina, como fonte hai auga. Aí foi. Ahora sí. Ben, pois continuando con esta homenaxe a Paco, temos agora a Lois Pérez, de cando o señor Lamote argallou un escritor chamado Paco Martín. Lois Pérez é unha destas persoas extraordinarias que andan por Galicia, que fai moitísimas cousas, moitas máis das que o mellor sabedes ou imaginades, porque seguramente xa sabedes que é escritor, que escribiu libros que tiveron premios importantes, por exemplo, o último, que Cartas na escuridade, gañou o premio Follas Novas este ano, e tamén tivo premios que levan por nome Agustín Fernández Paz e María Victoria Moreno, porque hai conexións entre a xente pois que escribiu antes, como a xeración Ramón Lamote, e a xente nova.
É músico tamén. E, de feito, unha das súas últimas producións, algo antes destas cartas, pois é Lugo Filadelfia, con Alba Díaz. E, ademais de iso, de ser narrador oral, e de que é músico, na Academia podemos dar fe, porque é unha homenaxe que houbo a Darío Xancabana, pois el o que fixo foi unha interpretación musical, cunha guitarra que o baixo, xa non lembro, que se construiu el mesmo, creo, cunha lata de pimentón. Pero, ademais de iso, foi xogador profesional de fútbol. O sea, un escaso éxito de crítica e público. Non sei, xa non, diso non dou fe, pero que o mellor podía servir para isto que decía Isabel Soto antes de, o sea, contando o segundo libro de Ramón Lamote das saques de honra. É máis extraordinario aínda para min, que son bastante torpe coas más, ten o título de soldador oxiacetilénico, creo que dixen ben. Entón, pois... Non soldei moito, afortunadamente. Ben, pois, quero dicir, e con todo iso, ademais, pois é unha persoa preocupada pola literatura, que, bueno, e é profesor, quero dicir isto, non o dixen, esquecín, entre tanta, pola literatura de outra xente, e entón, pois, vainos falar de como Ramón Lamote argallou a Paco ou ao contrario. Gracias. Ben, pois, moi boa tarde a todas e todos, señor presidente da Academia Galega, prezada Marilar, académicas e académicos. Eu quixera agradecer en primeiro lugar moito este convite, probablemente non tivera que ser eu quen estivese hoxe aquí, pero a verdade é que me fixo tanto e moito ben recibilo que aceptei nun arrebato de vaidade xa ahora, e agora creo que xa é demasiado tarde para volverse atrás e non acompañar hoxe aquí o noso querido Paco Martín. O italiano Gianni Rodari, que é o autor de Contos por teléfono, e da gramática da fantasía, dixo nunha ocasión que a mellor porta de entrada para que unha nena ou un neno ingresase na literatura infantil e juvenil non era unha porta, senón que era unha fiestra. Maurice Sendak, nun conto maravilloso que se chama Onde viven os monstros, fixo que o seu protagonista, Max, entrase por unha fiestra para conectar eses dous mundos da fantasía e da realidade. Eu, esta tarde, se mo permitides, ademais de actuarvos, vou usar unha porta de entrada, unha fórmula de entrada, unha fiestra, que lle escoitei ao noso querido amigo e compañeiro, o meu director en Luces, o Manuel Rivas, que falaba dun alcalde, dun rexedor, que un día nun mitin dixo dentro alto do palco, dixo a xente, antes de hablar, vou dicir unas palabras. Entón comezou que a min sempre o conto porque me parece unha gran fórmula de entrada tamén para esta tarde, porque, como sabedes, o personaxe do rexedor, do Alberte Aira Sabelaira, é un personaxe importante en das cousas do Ramón Lamote, que entre outras cousas que contén tamén a súa propia visión da política. De feito, eu relendo estes días das cousas de Ramón Lamote, que o traio tal como estaba bueno, xa hai anos que o teño na miña casa, pero é logo o libro que estaba cando eu era neno nos andeis da miña habitación. Veuseme á cabeza relendo estes días o libro outro rexedor, o rexedor da Golada, que nunha intervención magistral dun pleno díxolle o líder da oposición todo soliviantado, díxolle: ti estás me chamando a min monólogo. Responde se lle estás chamando monólogo sí ou non ao alcalde da Golada. E eu creo que este rexedor merecería polo menos un marmoluvio deses que tanto se cotizan na obra do libro que nos ocupa, do Paco Martín. E xa que estamos, propoñer ya a RAC unha quinta acepción para monólogo, sí,
ben como insulto ou ben como mono de despois. Ben, así que se a epistemoloxía está clara, eu sei que agora estamos no exordio, isto seino por un dos meus mestres, Kiko Cadaval, que hai cousa dun mes nos camerinos do Gustavo Freire, deunos unha lección improvisada ao Carlos Blanco e a min, antes dunha actuación, sobre as distintas partes do discurso clásico e o exordio, aínda que vos poida soar que sei a exiliado de Ordes, como lle soaría ao Gonzalo Navaza nesa maravilla que é o elucidario, é esa parte onde o interveniente pretende expoñer o propósito da súa intervención hoxe aquí, animar e captar a atención das ouvintes. E o meu propósito hoxe aquí, contra o comúnmente aceptado, é demostrar que non foi un escritor chamado Paco Martín que engargallou un personaxe literario chamado Ramón Lamote, senón que foi un personaxe chamado Ramón Lamote que engargallou un escritor chamado Paco Martín. Eu sei que isto pode provocar certa controversia entre as aquí presentes, pero gustaríame que me permitades que me explique. Eu coñecín tres primeiras veces o Paco Martín. Hai cousa de 3 semanas nunha homenaxe ao Darío Xoán Cabana, que tivo lugar aquí en Lugo, pola muralla, co motivo da reedición da Fraga Amurallada. Eu contei que nunha ocasión hai anos, e eu aí por aquí abaixo, por diante do Círculo das Artes, en dirección ao Concello, e ali ao lonxo, á altura da estatua do Ángel Fole, había dúas figuras, unha a cada lado, e unha terceira que estaba de costas a él, que logo souben que era o fotógrafo Xurxo Lobato. E entón o Darío, ao verme, dixo yo ao Paco: conoces a este meu parente, o Lois, xa vai escribindo algo. E dixo, bueno, eu dixenlle, claro, dixenlle ao Paco: ademais, Paco, é que ti fuches mestre noso no Luis Pimentel, na Piringalla. Entón o Paco quedouseme así mirando e dixo: ai, ó, e logo todo o que che aprendín na escola non che valeu para máis nesta vida que para ser escritor. Bueno, botamos unha gargallada, despois tamén nos tirou unha foto aquel día, o Xurxo Lobato nos soportais do Concello, os tres. Pero antes, eu coñecino outras dúas veces antes. E eu aquí vi unha misteriosa correspondencia nesa resposta entre o Lamote do libro e o escritor que deu engargallar chamado Paco Martín, porque ao igual que no libro, onde o Lamote é un pasaxeiro en tránsito, onde non parece haber avance, onde non hai, digamos, unha secuencia temporal moi marcada, porque este libro está móvese máis na ambigüidade onírica dos soños, digamos que o Lamote é o xeito do Barleby de Melville, alguén que está a expensas do mundo, alguén que preferiría non facelo. El Lamote argallou, eu creo, un escritor o seu pesar, porén o Paco escribiu moito e ben. Eu vexo tamén que hai unha certa indolencia descrida no seu carácter e nos seus actos, e posúe un espírito fuxidío e esquivo, pero cando ten a posibilidade de incidir no mundo, ou igual que o Lamote, a través da fantasía e imaginación, entonces todo vira en entusiasmo e entón brilla. Eu creo que eso é o que Lamote, eses trazos outorgallos o Paco Martín. Vou dar outro argumento de peso, que é a psicoloxía do Lamote, non? Que creo que tamén é similar á do escritor que argallou. O Lamote é resignado co procurador. O Lamote é paciente coa señora que non o deixa pasar na escaleira. O Lamote fica atónito e perplexo co perruqueiro e mantén a curiosidade constante polo mundo que o rodea, a capacidade de asombro diante dese mundo cotián e aparentemente anódino. Tamén é feliz co reparante na casa o Lamote. No mundo real, o igual que no libro, sabemos do humor do Paco Martín, entre outras cousas. Eu escoitei o David Otero en algunha ocasión que contoume que logo dunha reunión mantida na Coruña, logo de discutir con compañeiras e compañeiros moitas horas, dixo Paco, bueno, marcho para Galicia. Estaba na Coruña. Bueno, pode ser que este escepticismo humorístico do Paco teña que ver tamén con isto tamén nos lo contou David, non?
con aquel policía municipal motorizado que lle viu a matrícula do coche ao Paco, iban os dous buscando o desvío para chegar a destino, e quedouselle así mirando e díxolle: mire usted, que isto non é Lugo, Pero as outras dúas primeiras veces que coñecín o Paco foi moito antes, aló na infancia. E perdoade este lapsus temporal que non é tal, porque antes de coñecelo a él, coñecín o seu irmán, José Luis, o director da escola. O que pasa que é certo que non intimamos moito, porque nós ainda non estábamos familiarizando daquela coas nocións da xerarquía e a autoridade. Queríamos evitar visitas inoportunas ao despacho por descoñecemento dos protocolos da institución educativa. E unha vez estábamos con él, co José Luis, na aula de informática, e de súpeto vime expulsado fora dela. Eu creo que foi un dos primeiros escritos. Sabedes que a transgresión está moi presente nos primeiros escritos e nas primeiras búsquedas no dicionario, cando és neno. Entón escribira todo orgulloso un pequeno escrito breve na pantalla, puxen: este ordenador é listo de carallo. Pero máis listo era o director que estaba detrás miña. Entón, ali fora da aula, cando me explicaba das inconveniencias do texto, apareceu o Paco e díxome: sabes quen é este? É o fillo da Carmen. Eu mireino, e vin o Paco Martín, e dixo: sabes quen é este? Este é Paco Martín, escribe como a ti. E esa foi, digamos, a primeira vez que coñecín o escritor que argallou o Lamote. O pouco dese encontro, eu lín este libro. Este libro é unha quinta edición do ano 87. Eu calculo que o limpo o ano 89. No ano 87 saíra tamén Aire nos dentes, de Agustín Fernández Paz. E un pouco antes deberamos ler tamén por aquel entón O misterio das badaladas de Xavier do Campo. Velaí están entón tres pezas deso que un amigo como Manolo definiu a xeración Lamote, Xavier do Campo, Agustín Fernández Paz, e, por suposto, Paco Martín e Fina Casal de Rei, xeración que tamén pasaron a integrar, entre outras e outros, Elena Villar Janeiro, Antón Cortizas, Antonio Reigosa ou Concha Blanco. Nas palabras do Manolo, os tres premios nacionais, os tres mestres da Escola das Pombas, os tres amigos de corazón, os tres traves desas letras chairegas universalmente galegas. De feito, segundo lle escoitei a Amelia Outeiro e a miña curmá, Alexandra Cabana, era habitual que o Paco chancease co Darío e co Manuel María, dicíndolles: a ver os da chaira que facedes, que calquer día invadides Fingoi. E eu pregúntome se non é esa retranca celestiniana, no sentido que enunciaba o de la Vega no Segredo do humor, un calco da de la Mote cando teoriza sobre os marmolubios. Xa o dixo o Darío cando lle deron ao Paco a navalla da casa Manuel María en Outeiro de Rei. Dixo o Darío, porque o Manuel botou toda a vida construindo a terra xa, que antes de vir el nin sequera é seguro que a houbera, e aumentando as beiras por medio de adeallas máis ou menos ilegais. Ora zarraba un pouco por Abadín, ora mudaba os marcos un pouco para lo de Fingoi, porque xa dicía o outro que sempre a lingua foi compañeira do imperio. E velaí que ata que ti, Paco, lle puxeches remedio á expansión imperialista da terra xa carecía dunha lingua. Esa magnífica lingua que non só inventaches, senón que prestixaches internacionalmente co máis simpático profesor que coñecín na miña vida, ese Ramón Lamote que tanto se parece a ti. Ata a lectura das cousas do Ramón Lamote, a nosa imaginación literaria estaba moi presidida por, entre outros, por este libro que é A historia interminable de Michael Ende, tamén está daqueles anos, xa lle falta media cuberta, e ademais unha versión cinematográfica que viamos no extinto Gran Teatro, maravillosa. Ali estaban todos, estaban Fullur, Atrellu, estaba Bastian e, por suposto, o Home de Pedra. E ademais esta novela asociábamola cunha canción que cantábamos, non? Sei que The Never End Story, the way. Xa ora é inglés inventado, ben o sei. É o que nos tocaba.
Pero o caso é que eses andeis da miña habitación do ano 89 e de nenas e nenos como a min estaban presididos tamén por outro tipo de libros. Estaban os Tintíns, os Asteris, estaban os Mortadelos, a colección juvenil de Alfaguara, Pipi Calzas Largas de Astrid Lindgren, como moito, bueno, había, sí, polo medio as Mafaldas traducidas ao galego por Ramón Reimonde, polo pai da miña compañeira Alba, Xoan Ramón Díaz. De feito, eu sempre digo que coñecín a miña compañeira con 7 anos cando lín as letras do seu nome na dedicatoria das primeiras páxinas. Pero o caso foi que das cousas de Ramón Lamote cambiou no todo, non? Digamos que a psicoxeografía que se manifestaba aquí conectaba con nós do xeito que o fan as grandes obras, ca súa calidade de resistencia. Falou antes a Isabel do surrealismo, cun certo surrealismo críptico, pero tamén cunha calidade atraínte no literario que nos permitía, ademais, acceder a outra forma de realidade misteriosa e suxestiva. Esta súa condición de libro porta mergullábanos nunha versión da fantasía e a imaginación que se unía dun xeito íntimo a nós, porque por cada papagaio, que era o guardián das palabras, por cada basilisco do paquete parlante de Gerald Darrell, nós agora tiñamos un entomodelfo, tiñamos os marmolubios, e ademais o reparante falaba o xeito dos animais do Bosque Animado de Venceslao Fernández Flórez ou do Mago de Oz, pero tamén falaba o xeito da formiga coxa de Marilar Aleixandre, ou moitos anos despois falaba tamén como os animais da balada dos unicornios da nosa querida Ledicia Costas, ou da Galiña Azul de Carlos Casares. E todo ese universo pertencíanos, porque tiñamos 9, 10 anos, e agora sentíamos que estábamos participando de outra cousa distinta, como lectoras, como lectores. Na nosa lingua, podíamos dicirnos e imaginarnos na nosa lingua. E agora sabíamos, ademais, do chairego, que era unha lingua abondo importante como para que mesmo houvese un catedrático de chairego, que era o Ramón Lamote. A nosa intuición dicíanos, ademais, que esas imaginacións do libro estaban moi cerca de nós, probablemente estivesen na nosa cidade. Ese era un dos xogos tamén e das cousas que nos atraían do libro, non? E, doutra banda, o rechamante que nos resultaban as historias que se contaban aquí, había o engadido e ese magnetismo magnético, valga a redundancia, das ilustracións do Xan Balboa, non? Con esas cabezas tortas, eses ollos abertos que están mirando cara arriba ou entornados, ensamblados uns trazos noutros, que de algún xeito nos axudaban a entrar paradoxalmente nunha historia que non acabábamos a veces de comprender de todo na primeira lectura, pero que nos levaba unha e outra vez a ese universo que se estaba debuxando aquí dentro, que hoxe nos remite ao mellor aos cadros maravillosos nos ollos, sobre todo nos ollos, e nas formas da Tamara de Lempica, non? Digamos que eses elementos que o podían facer refractario atraíannos porque o tempo tamén había fiestras para acceder a ese universo que ia cobrando forma na nosa imaginación. A pretensión de verosimilitude, coa inclusión destes elementos tamén paratextuais ficticios como recortes de xornais e demais, pois eran os ocos para debuxar, onde podíamos as nenas e os nenos completar a historia, pois eran elementos que xogaban ao seu favor, e fan del un libro tamén moderno, no meu parecer, e adiantado ao seu tempo. Así que a primeira vez que coñecín o Paco Martín foi despois de lelo, porque agora sabía que aquel home de aspecto distraído que víamos de cando en vez pasar polo recreo ou entrando na sala de mestres, era consciente, coñecía perfectamente todo iso que estábamos nos lendo aquí, que se manifestaba aquí neste libro. Cando Lamote inventa o entomodelfo e a filla do rexedor comeza a falarlle dun, con total entusiasmo, é difícil non ver aí tamén a pegada de Cunqueiro. Nos outros feirantes nese conto que se chama Home que inventou o seu pasado, onde o protagonista lee a nova no xornal dun crime en Oviedo e acaba resolvendo mentalmente o
o crime imaginándolle un pasado ao asesino e á víctima, descubrindo que esta non só era un abogado, senón que ademais guardaba un tesouro dos mouros, non? E tamén se pode ver ao millor esa mesma pegada no propio reparante, ese extraño animal, ese ser imaginario tan real que aparece, que é difícil non conectalo co murigante ou co tordabisco dos seres imaginarios de Cunqueiro. En definitiva, que dende que lemos a parte final da Carreira das Nubes, nunca volvemos mirar de xeito similar ou de xeito igual a realidade. Aprendemos a desconfiar dela, que é o mismo que mirar a realidade dun xeito distinto. Andábamos polas mesmas rúas que aquela persoa que escribira que alguén se podía dedicar a debuxar soños e moito máis. O máis posible é que aquel home que decían que era escritor non existise e fose en realidade un verdadeiro catedrático de chairego chamado Ramón Lamote. Estaba no noso mesmo barrio, na Piringalla, barrio obreiro, clase traballadora. Tardamos en saber, pola nosa infancia maiormente feliz, que alguén puidese considerar aquel lugar dos nosos soños, das nosas imaginacións, como un barrio marxinal. Por non saber, non sabíamos o que significaba a palabra marxinal. Preguntoulle unha vez o profesor de literatura española xa no instituto, anos despois, o Mario, díxolle, dígame usted unha frase con la palabra marginal, e quedou pensando, e dali a un pouco dixo, marginal vivía onde al lado mía, en Albeiros. Sí, así que sí, agora Talleres Miki convivía no noso Maxín coa Biblioteca da Muller do Rexedor de Lamote. Na librería Mariló, que estaba aló preto da escola, xa non só pensábamos en roubar chilindradas ou maquiniñas de auga. Na librería Celta, aquelo que estaba nos andéis comezaba a ter un significado moi distinto para nós. Xa non era o lugar no que un día chorei por morder a bola de pan que miña nai mercara na panadería de San Froilán. Estaba todo no noso mesmo barrio, ali mesmo. Comezaban a estar plenos de significado eses libros, porque o libro do Paco, e creo que este é o valor para min fundamental, contiña a forza da promesa. O seja, era así, porque se iso fora posible neste libro e na nosa lingua, entón comprendimos claramente como nenas e nenos cabais de 10 ou 11 anos ou 9 que podía ser posible na nosa lingua centos de veces máis, 1000 veces máis. 1000 veces máis. Entón, o libro tamén como, ou das cousas de Ramón Lamote, como obxecto afectante. É dicir, un libro que move os afectos, que nos transporta, que nos move, que nos conmove e que nos leva a outros lugares maravillosos e insospeitados, como estar hoxe aquí nesta homenaxe. O mellor estábamos comezando a estar nesta homenaxe o día que lemos este libro hai xa unha chea de anos. É certo que aquel noso barrio foi perdendo en corredoiras e silveiras e gañando en asfaltos e sumidoiros, e tamén gañou en tubos. Tamén gañou en tubos. É unha parte do tubo de Lamote, non podo evitar pensar nos contos por teléfono do Gianni Rodari, con ese tisne que ten tamén o libro do Paco Martín, de imaxinismo urbano ou urbanismo máxico do italiano, que en todo caso é tamén como Lamote unha literatura de clase, é a clase subalterna, a realidade e a materia da xente do común, a anónima, transformada para a alquimia literaria do Paco, nun fermoso exercicio de imaginación e fantasía. Vou rematando. O dúo dinámico dos Yankees, que son os Bee Gees, bueno, non sei, os Mini e Mero dos Yankees, esos serían os ZZ Top, isto da igual. Falaban da idea de refuxio, cantaban en I am a rock, son unha pedra, cantaban I have my books and my poetry to protect me. I'm a rock, I'm a rock. Bueno, estamos outra vez no inglés inventado, non? Teño os meus libros e a miña poesía para protexerme, son unha roca. A nosa lingua e a nosa literatura protéxennos e son un refuxo. Das cousas de Ramón Lamote foi un refuxo que tivemos o grande, foi o noso primeiro premio nacional e constituiu un fito histórico, por suposto, para a Lix, pero eu creo que axudou a varias xeracións
de lectoras e lectores, a procurarnos iso mesmo, un refuxio, que é o que se lle pide, eu creo, a un bo libro, un lugar onde medrarmos por dentro e vencer as tristezas, as imposibilidades e as amarguras que acompañan a nosa experiencia do mundo, sobre todo a posibilidade de explicármonos e imaginármonos na nosa lingua, prestixándoa, a poñer en cuestión o inmediato da realidade e a completar a nosa interpretación da mesma a través do concurso de outras ópticas, outras perspectivas. Pero, sobre todo, eu creo que o libro do Paco namorounos dunha cuestión fundamental das persoas, que eu creo que é a máis importante xunto coa de amar, que é a de ler. E, ademais, que é un dereito fundamental que temos as persoas e que temos que animar a todas as novas xeracións a conquerilo, a conquistalo, que é o dereito á lectura, o dereito a ser feliz a través dos libros e do acto de ler. Tal vez a chave máis efectiva contra a violencia e a barbarie, xunto coa educación, tal vez a única chave que pode evitar no futuro xenocidios noxentos e desgraciados como os que estamos a presenciar nestes días, como de Palestina. Porque diante dos libros, o que somos reprégase e retrocede para logo avanzar, pero avanza dun xeito máis consciente, avanzamos dun xeito máis amable e máis empático cara á realidade, cara ás persoas que nos rodean. Ese é o valor, creo eu, de libros, dos vos libros como do Paco. Dixo Pessoa que nunca chegamos aos outros senón outrándonos. Ese é o verdadeiro valor deste libro. Pois as escritoras e os escritores, como as toupas, esgazamos a terra, letra a letra, para ascender cara a un ceo sepultado. Exordio, narratio, argumentatio e chegamos a peroratio. Remato xa. Señor Lamote, sentímonos infinitamente agradecidas e agradecidos de que vostede tivese a ben argallar un escritor chamado Paco Martín. Lembramos de novo, aquí o Paco Martín e non o Lamote, aquí o Paco, un conto de Rodari que é O camiño que levaba a ningunha parte, no que no final explícasenos con dozura que hai camiños que só se abren para o primeiro que se atreve a cruzar por eles. Antes falamos de portas de entrada na literatura infantil e juvenil, e agora é o momento de sair. O señor Lamote lee, no comezo do libro, case, lee un cartel dunha porta que pon negociado de visitas o encargado de axustar as visitas ao señor rexedor. Entón, cando abre o Lamote, hai outras dúas portas, e unha pon de vagar e a outra pon de contado. Abre a de contado e leva onde a unha muller que lle di moi bien, dalle uns impresos e dille son 96 pesetas. Botalle un latinorio, entón Lamote diríxese a outra porta, a de vagar, despecha e comproba que ia parar directamente á rúa. El xa o supuña. Moitas grazas, parabéns ao Paco Martín, parabéns ao Ramón Lamote, longa vida aos dous, boa tarde, moitas grazas. Petisco musical directo da montaña e con outra pequena mostra da literatura de tradición oral das mozas que nos precederon neste caso, das mulleres dos Ancares, que son únicas, baixo o meu punto de vista, para cantarlle o amor e o desamor tamén. Monteira negra, para ti o mundo é largo. Calama, monteira negra, para ti o mundo é largo. Son chepilla de la brega.
digas, do outro lado me viro, ai lerelelá, lerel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 á, lerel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 á. Non che ben quero por rica, que se sei que nuna es. Non che ben quero por rica, que se sei que nuna es. Quérote por moreniña, e por la lei que metes, ai alala. E encho de dar e dar encho, tocadora do pandeiro. E encho de dar e dar encho, tocadora do pandeiro. Encho de dar e dar encho, o meu corazón enteiro. Ai lerelelá, lerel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 á, lerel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 á. E as rapaciñas da aldea non as hai que marmular. As rapaciñas da aldea non as hai que marmular. Saben tocar o pandeiro e tamén saben traballar. Ai alala. E as mulleres desta aldea andanche na carballeira. As mulleres desta aldea andanche na carballeira. Unhas cantan, outras bailan, outras tocan na pandeira. E lelelelá, lerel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 á, lerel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 á. Vou bordar a despedida por riba dunha peseta. Vou bordar a despedida por riba dunha peseta. E agora non canto máis, que teño a garganta seca. E alala. Se mañán alguén pregunta quen foron as da parranda, se mañá alguén pregunta quen foron as da parranda, foron as mozas da vila, porque nelas ninguén manda. E lerelelá, lerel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 á, lerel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 á. Que non quero e non quero e non quero e xa está. Non quero que me poña la mão na saia. E non quero e non quero e non quero e xa está. Non quero que me poña la mão na saia. Epa! Moitas gracias. Creo que agora polo susto vamos quedar aquí. Pero non porque vayamos cantar. Por si acaso. Ben, pois o último relatorio desta homenaxe é os libros que nos unen. E quen vai facer este relatorio é Alejandro Tobar. Alejandro Tobar é de Lugo, sei que moitas de vos o coñeceredes. Eu son unha gran admiradora
de Alejandro, porque creo que hai poucas persoas no sistema literario galego, na literatura galega, que se tomen tan en serio a literatura. Isto nun tempo de literatura light, pois creo que é algo importante. E Alejandro é escritor. Eu non me refiro con iso a unha obra de narrativa, da que tamén é autor, pero da que creo que medio renega, non sei, senón o seu traballo como traductor, porque eu creo que traducir é unha das formas de escribir. Estou absolutamente convencida. E cando fundou en 2011 con Isabel Soto a editorial Hugin e Munin, e isto o podedes ler en moitas das súas declaracións, o obxectivo é contribuir á normalización da lingua galega. Por qué? Porque unha lingua minorizada, como é o galego, iso son palabras del, precisa, ademais de escritoras e escritores como o Paco, que estamos homenaxeando, precisa tamén ter unha conexión co que se escribe noutras linguas. E entón, a isto que se dedica Hugin e Munin, nome destes dous corvos de Odín que andaban peneirando polo mundo e recollendo, pois neste caso, recollendo historias. Alejandro ten moitísimas, non sei cantas obras traducidas, deben ser 50 ou mellor máis, se cadra. Recibiu 2 premios importantes de traducción, o Plácido Castro e o Follas Novas, por traducir a 2 autores que non teñen nada de fácil. Un é Joseph Conrad, e o outro, quen era? Mark Twain. Exactamente, é Mark Twain. E, ademais de iso, teño que decir, porque chama a atención, que as 4, polo menos, ou 5 últimas obras que traduciu en Hugin e Munin son obras de mulleres, como Edith Wharton e Jane Austen. Pero, ademais, é unha persoa que reflexiona sobre a traducción e todo o que ten que ver neste país o maltrato, uno dicir con estas palabras, o que se somete desde a administración, pois a traducción e a outras cousas, pero sobre todo referido á forma en que se están xestionando as subvencións, as axudas á traducción. E sobre iso, Alejandro ten escrito varias reflexións, e unha delas poderedela ler no número que está no prelo neste momento da revista La Tribuna sobre as traducións de Pardo Bazán. Pero, ademais de iso, pois é amigo de Paco, creo que desde que botou as moas. Entón, pois é, creo que unha boa, en fin, elección para a laudatio. Grazas, Alejandro. Grazas. Non sei se me escoita ben, porque vexo que aquí a batería está facendo así, pero bueno, se en algún momento xa me decides. Moitas grazas, Marilar. Sexa como for, eu estou aquí como amigo de Paco. A marxe do que faga, estou realmente como un amigo de Paco de sempre. É un orgullo. Tocoume a lectura, tratarei de ser breve e na medida do posible que sexa amena. Boa tarde a todas e a todos, grazas a quen pensastes en min para volver a alardear de amigo e grazas tamén a quen estoicamente seguides entre o público a estas horas do serán. Non conservo, para a miña desgraza, o primeiro correo electrónico que crucei con Paco. Cabería datalo, sospeito, haberá uns 23 ou 24 anos. Con todo, coñecémonos dende ben antes de que a correspondencia virtual se impuxese no día a día. En concreto, Paco e eu temos trato des que eu era un petís e el un home fraco, discreto e observador de 40 e tantos anos. Ese trato incipiente noso collería un certo pouso corrido o tempo.
nos últimos 90, os da miña adolescencia, e impregnaríase coas vistosas tinturas da amizade mutua e da admiración de min cara a él, máis ou menos a par da primeira e crucial relectura que fixen da súa obra mestra, das cousas de Ramón Lamote. Aquilo cadrou co cambio de milenio, ano arriba, ano abaixo. Se casi o que non ten dúbida é que foi por maio de 2011 cando lle enviei un breve correo electrónico intitulado Texto do encomio. Nel dicíalle: Ola Paco, velaiche vai a primeira versión da Laudatio que dende a Asociación de Escritores en Lingua Galega me piden que che faga. Está pensada para que dure ao redor de 12 minutos. Se queres que retire, modifique ou engada algo, dimo. Verás que deixei fora 1000 historias. O que ocorre é que un encomio deste tipo, ata onde me informei, seica se elabora a partir dunha anécdota, polo menos na forma clásica, e polo tanto non se trata de argallarche unha mini biografía. A máis, a min persoalmente gústame con esta extensión breve, por un motivo concreto. É soportable para a audiencia, se non gusta, pasa a xiña. E Paco, lido aquel primixenio e defectuoso documento, respondeume o día de despois: estou de acordo e paréceme moi ben, soamente compre que corrixas unha cousa. O teu pai, Jaime Torres e máis eu, xogamos a escoba ou xogamos o tute, sen adxetivo. Ben, son múltiples os motivos que me moveron a rescatar aquel correo para esta nova chufa do meu amigo, pero amentarei só dous. O primeiro, o feito de evidenciar que a confianza que nos profesamos ven de vello. O segundo, que a contestación de Paco permite entrever ata que punto non é el de levar a auga cara ao seu rego, nin sequera coas persoas novas, por forza máis maleables. Ele máis de deixar facer e equivocarse, algo que visto hoxe é de moito valorar. Se intervén para emendarlle a plana un achegado, debe xulgar que hai unha razón de peso, poñamos por caso un erro de bulto, como foi a miña confusión entre o tute e o tute cabrón. Falo naturalmente por min e só por min, pero sospeito e case direi, sei, que a actitude atenta pero flexible de Paco caracterizou o seu labor docente e segue a facelo coa súa vida familiar e as relacións con xente moi diversa, de extracción social e xeracións igualmente dispares. Velaí xa que logo a súa primeira gran virtude, o alcance de moi poucos. Chamémoslle empatía sen dirixismos. A segunda gran virtude xa lle viría por outro lado, e quizáis sexa tal para fiar esta loanza. En sentido estrito, sería máis ben un talento, refírome á imaginación. Unha imaginación coa que Paco envolve seguido a cidade de Lugo nun fantasioso halo de ficción. E gustaríame contar unha pequena anécdota que ainda me veu a acordo estes días de atrás. Lín ou escoitei que as persoas que nacen con xordeira total tenden a crear unha serie de preconceptos auditivos respecto ao mundo ao seu redor. Ideas, a miúdo singulares e por veces estrafalarias, sobre que elementos, lugares e situacións producen algún tipo de son e cales non. O silencio forzoso conduce estes individuos a elucubraren. E logo pasa que cando algún xordo entra no quirófano e sae cun implante coclear no cráneo, chega a estarrecerse ao comprobar que os peidos, non todos, fan ruído. Ou cando constata aflixido o perfecto mutismo dunha bola de xeado ou se derreter. En tan fascinante repositorio de sons imaginados, lembro o caso dunha muller que confesou que levara unha desilusión ao saber que as nubes, ao chocaren entre sí, non facían absolutamente ningún ruído. E lembro porque o escoitalo crin que era o complemento ideal para as carreiras de nubes que Paco imaxinou hai 40 anos contra o final do seu Ramón Lamote. Unha obra literaria de fronteira que insisto en citar de novo, pois para min é incomprensible que saíse dos plans de estudos. É sabido de todos que cando un club gaña partido tras partido, o seu equipo titular non se toca. O que si se debería tocar unha chisca, tamén o digo, é a maqueta. Un libro publicado en lingua galega en 1985 precisa, por forza, dun lavado de cara regular para seguir brillando como o primeiro día a 4 décadas vista. E como a semana pasada me cadrou de follealo e como comprobei que tirante unha pequena intervención estética en 2011 non se lle volveu meter man, aproveito para dirixirme aos meus estimados colegas de Galaxia para solicitarlles que axusten a maqueta, que fagan a pertinente edición de mesa e que, encoraxados e orgullosos, volvan pular por unha obra que calquera casa editorial de calquera punto do globo querería ter no seu catálogo. Igual que esas persoas que inventan sons imposibles ou abraian cos que durante anos consideraran improbables, Paco Martín tamén é dado a fantasear cos espazos coñecidos e non dabondo explorados. Reitero,
Os atronadores cirros, estratos e cúmulos daquela muller xorda habían ser a parella ideal para as súas carreiras de nubes. As crepitantes bolas de xeado, un gorentoso petisco pro reparante que o noso homenaxeado, coa inestimable axuda de Xan Balboa, perfilou e puxo a andar por esta senlleira cidade do interior galego que hoxe nos acolle. Volvo ao rego. Esta segunda imaginación non é tanto unha gran virtude como un gran talento, que a Paco lle ven de serie, xa ora, pero que se preocupou por fomentar e por puir, extremo que en literatura se logra a poder de lecturas, lecturas e máis lecturas. Non tanto de arrancar a escribir. Para poñerlle algo de lírica, a escritura é o piroclasto dun magma previo, máis virulento e formativo, a lectura. Por iso quero falar dos libros que nos unen e que tal vez vos unan tamén a vos con el. Pro efecto, levei a cabo unha pescuda pola nosa correspondencia dos últimos 20 anos e obtiven, alén dun leve rauto de nostalgia polo que agora sei que eran exfuturos, unhas 200 mencións cruzadas a libros, autores, autoras, filmes e obras de arte en xeral, por esa orde. Gustaríame que cando menos asomen unhas poucas as de máis relevo, porque de novo evidencian o perfil aberto, ecléctico e munífico do Paco Martín lector, capaz de conxugar rexistros de certa densidade con outros de marcado pouso popular. Poida que sexa atribuíble a ese reservorio lector o éxito da súa escritura arbórea e rompedora en libros como No Cadeixo ou Muxicas no espello. Se callar, o que fixo de Paco e recorro as súas palabras, non son miñas, provinciano e xercente, foi a súa querenza polo ritmo dos contos da montaña de Miguel Torga, a quen aí atrás unha coñecida miña cualificaba de maneira un tanto inxusta como rural e conservador, no canto de entrañable e talentoso. Ben, confortado por saber que nesta sala hai xente formada e lectora, andarei o camiño ás avesas. En vez de transitar do local ao universal, por unha vez farei o oposto. Confiareivos, por exemplo, que unha das miñas recomendacións literarias que mellor acolleu Paco foi un ensaio divulgativo, Unha breve historia de case todo, de Bill Bryson, inédito aínda hoxe en galego. O libro de Bryson, divertidísimo, xa lle lo fixen mercar a 12 persoas, escribíame hai case 15 anos. Nunha data máis recente, hai apenas 3 veráns, sei que falamos por extenso, pero nada deixamos por escrito, dos ensaios de Montaigne. É que pode haber máis universal que a Montaigne, moderno entre os clásicos, clásico entre os modernos. Nesas coordenadas é onde se move Paco Martín, a persoa. Pero tornemos á ficción e fagámolo cunha visita a outro par de tótems noutra lingua, a castelá. Amentémolo Quixote, pero por riba do Quixote amentémolo Lazarillo, do que Paco me contaba. Lino tantas veces que a miña nai chegou a se preocupar e preguntoume que era o que alipuña que tanto me interesaba. E narrei a novela toda, identificando os personaxes coas xentes do barrio. O barrio, digo eu que sería ou Recatelo ou Magoi, nada menos. Fincados logo na literatura en castelán, afondemos noutras primeiras espadas que nos puxeron os dous a encadear correos electrónicos. Próximos para Paco están o valisoletano Miguel Delibes, un autor inexcusable, que ben mirado tamén encaixaría no apelativo de provinciano exercente. E maila barcelonesa, Ana María Matute. Ai, moi ben escribe, confiábame. En por iso, é na outra beira do Atlántico onde realmente este señor de envexable prosodia e eu atopámolo máis sólido punto de unión. O conto El guardagujas, do mexicano Juan José Arreola, as longas e fatigosas pero envolventes novelas do chileno Roberto Bolaño ou, sobre todo, as narracións do cubano Alejo Carpentier, quen con El siglo de las luces artellou unha das novelas máis maravillosas do mundo hispano, son debilidades que compartimos. Comentamos tamén, como non, algunhas novelas de García Márquez e de Vargas Llosa, e espero que a Paco non lle importe que eu agora revele a súa opinión, expresada nun correo de hai 17 anos sobre o famoso e malavindo Par de homes de letras. Escribíame: García Márquez é xenial. El amor en los tiempos del cólera, unha novela maxistral, sen dúbida. A Vargas Llosa, que é un magnífico escritor, fáltalle precisamente ese toque de certeza no que conta que o gabo lle sobra. Mais deixemos estar os latinoamericanos e volvamos para Europa. Pisemos o continente, previa paraxe en Gran Bretaña. Non me escapa que levo deitado xa uns cantos nomes e inxustamente case ningún é de muller. Mea culpa.
Traíamos, por tanto, unha gran figura feminina ao acordo, Anita Bruckner. Desta autora londiniense, Anita Bruckner, pouco menos que obriguei a Paco a ler a novela intitulada Os Tardeiros. E cando estaba el para acabala, escribiume: unha obra soberbia. Non sei por qué, pero vou dar unha e outra vez a Madame Bovary. Con razón, respondinlle, e anexei o encabezamento dun artigo asinado por unha crítica norteamericana que empeza así: Anita Bruckner enriquece os seus textos con abundantes alusións directas e indirectas a novelistas considerados canónicos. Dickens, Flaubert, Stendhal, Proust, Zola, Balzac, Tolstoi, etc. E desoutros tamén falamos. Como falamos de James Joyce, de quen Paco me trasladaba burleiro un aforismo. Alguén me dixo unha vez que Joyce era o irlandés arquetípico. Nace en Irlanda, escribe en inglés e vive en París. Para ir pechando, internémonos agora na Europa continental. O polar francés, o mal chamado noir nórdico, a literatura centroeuropea de comezos do XX, as obras de Rodari pro público infantil e juvenil, o teatro de Buero Vallejo, a literatura vasca contemporánea coa novela Twist de Arcaiz Cano á cabeza. Semellante amálgama de elementos despertaron en maior ou menor medida o interese do Paco lector, e serve como mostra do eclecticismo mencionado hai uns momentos. Un eclecticismo, unha amplitude de miras que, por suposto, aplica tamén á literatura nacional. Nas nosas misivas electrónicas son constantes as valoracións de obras en lingua galega e de autoría galega. As narracións de Ánxel Fole ou de Otero Pedrallo, a poesía de Novoneira ou de Manuel María, os variados traballos de Darío Xoán Cabana, coa énfase posta nas súas achegas en materia artúrica, destacados libros dos seus compañeiros e amigos Agustín Fernández Paz, Fina Casal de Rei, Xavier do Campo, as contribucións de Marica Campo, as de Isidro Novo, as achegas do seu ben querido Juan Farias e do para min engaiolante Luís Pimentel, mesmo obras de María Victoria Moreno, con quen, por certo, eu cría que Paco coincidira durante o paso dela por Lugo, pero non tal. Así mo desmentía, e xa o dixo Isabel. Verás, Alejandro, daquela estaba eu en Elgueta, no País Vasco, e non souben de María Vitoria até os 70, primeiro polo que me dixo Alonso Montero, e despois xa por ela, cando marchara para Pontevedra, e aló me levou o instituto no que traballaba e tamén o colexio de cegos que dirixía o seu primeiro marido, onde mesmo fixeran unha edición do Lamote en braille, cousa que igual non sabías, e non o sabía, pero vou sabendo, imos sabendo. Agradézolle, pois, á Academia, e de xeito particular a Marilar Aleixandre, esta oportunidade para compartir convosco hoxe unhas pinceladas sobre o Paco Martín co que a miña familia e eu mesmo temos a sorte de tratar. Oxalá unha parte destes apuntamentos sirvan para completar o perfil de quen, e agora tomo prestado unha frase que lle oí en repetidas ocasións a Xavier Senín, non pasou de baleiro polo mundo. Acabo xa. Na laudatio que en 2011 me encargara a Elga, cualifiquei a Paco como ecuánime, humilde e conciliador. Agora, 14 anos despois, para unha encomenda similar que parte da RAC, coido que con dicir que é un humanista, chega. Un humanista na liña do antedito Michel de Montaigne, en contraposición ao egoísmo e á barbarie. Chámese esta como se chame e teña a intensidade que teña. Quer caciquismo vilego, que hoxe anda a solta polas secuestradas radio e televisión de Galicia, quer altri como tropo metonímico para calquera atentado medioambiental, quer xenocidio cometido polo Estado de Israel contra o pobo palestino, o meirande acto de deshumanización que poida haber. Comedido pero firme, endexamais Paco calou diante de semellantes atropelos. E como algo xa nos imos coñecendo, suxiro que o aplauso que a continuación ya vemos dedicar a este señor se deba, a semade, o seu rol central na cultura galega, Lamote mediante, e o seu cariz humanista e, polo tanto, a súa condición de home de paz. Moitas grazas e vos serán.
último petisco musical da tarde que ven do Courel e con el xa completamos Fonsagrada, Montes de Navia, Cervantes e Courel, queda representada a montaña de Lugo. Falamos dos coidados dos máis pequenos e dos cuidados da lingua tamén. Así que esperamos que vos preste. Moitas gracias por ternos convidado. Morreu Anxelo, morreu Anxelo, morreu Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, o cuido e vou cuidar vos. Morreu Anxelo, morreu Anxelo, morreu Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, o cuido e vou cuidar vos. Un día o cuido e outro día cuidailo vos. Vámonos. Hai que vestilo, hai que calzalo, levalo a escola, válgame Dios. Hai que calzalo, levalo a escola, o levo e vou levar vos. Hai que vestilo, hai que calzalo, levalo a escola, válgame Dios. Hai que calzalo, levalo a escola, o levo e vou levar vos. Un día o levo e outro día levailo vos. Morreu Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, o cuido e vou cuidar vos. Hai que vestilo, hai que calzalo, levalo a escola, válgame Dios. Hai que calzalo, levalo a escola, o levo e vou levar vos. Un día o levo e outro día levailo vos. Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, válgame Dios. Morreu Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, válgame Dios. Morreu Anxelo, vaya por Dios. Deixou un neno moi pequeniño, válgame Dios. Muchas gracias. ¿Sí o no? Veña, vámonos despedir con Rosalía. Vámonos despedir con un encontro entre Florencio e Rosalía, entre os versos da poeta que cada 17 de maio celebramos xunto cos homenaxeados de cada volta e que nos amosou tantas cousas, amosounos que había poesía na denuncia social e amosounos o camiño. E estes versos do camiño sempre nos inspiraron as que facemos música de tradición oral. Así que, con Rosalía e Florencia, ahora sí nos despedimos. Moitísimas gracias e felicidades, Paco. Aquí vexo un camiño que non sei a donde vai. Polo mismo que non sei, quixera o
prados e navals, e ando feito aquí escondido, relumbrando máis alá. Sempre tentando co solito clarear. Eu penso non sei por qué nas vilas que correrá. Camiño, camiño branco, te para donde vas. Mais cada vez que te vexo quixera poderte andar. Collas para Santiago, xa collas para o portal. Xa en San Andrés te deteñas, xa chegues a San Cibrán. Xa en fin te perdas, quen sabe onde que máis me dá. Que o gallantí me perdera pra nunca máis me atopar. Vasindo, sempre para donde vas. E eu quedo encravada en onde arrego ten o meu mal. Nin fuxo nunca aunque fuxa dun lugar a outro lugar. De mí mesma naide, naide, naide me libertará. Agora Paco vainos agasallar con as palabras. Estou abrumado, isto é a realidade, pero teño que dar as gracias e para iso escribín aquí unha amiguiña nun papel. Queridas amigas e queridos amigos, pensei que en casos como a que aquí nos reúne hoxe, compre comenzar saudando coa cerimonia que a cada quen corresponde a todas as persoas que teñen a deferencia de nos acompañar, participando dun ou doutro xeito neste encontro e nos conceden a xenerosidade de pensar que un servidor é merecente deste entrañable agasallo. E así quero facelo agora, dando mostra da satisfacción coa que recibo a presencia da familia miña e máis de tantas amigas e amigos, tamén aqueles que polas razóns que sexan non poden estar agora aquí. Gracias tamén ás institucións e ás persoas que as representan por colaboraren para que isto sexa posible. E cito as que aparecen ao pé do cartel anunciador: a Real Academia Galega, seu presidente Enrique Monteagudo, a Diputación de Lugo, polo menos vexo a Iria Castro que andaba por aí, non sei se a vexo, a Xunta de Galicia,
que ven no cartel, o Ministerio de Ciencia e Innovación e Universidades, e máis o Círculo das Artes na figura do seu presidente, entidade editora do meu primeiro libro publicado e un dos principais motivos das miñas andainas de primeira xuventude, poñendo clases a domicilio para así aforrar os cartos precisos para me poder asociar ao que daquela era e sigue a ser espacio ineludible da vida cultural luguesa, espacio que agora nos acolle. Recoñecemento especial a Marilar Alexandre, organizadora na súa condición de académica de iniciativas como esta, a Isabel Soto e Alejandro Tobar, admirados amigos a quen tanto e tan ben lles quero e de quen tanto xenerosamente recibo. A Luís Pérez, laborioso e activo representante en Lugo da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, e a Branca Bellares, por facer aquí aquilo que Borges dicía citando a Pater: todas as artes van dar á música. Un servidor de todos vostedes que pretende, na medida na que lle lo permiten, vaidades e egoísmo. Alejandro falaba da señora Xorda. Eu, desde hai aproximadamente 15 días ou cousas así, utilizo estes aparellos e hoxe puxenos de moi boa gana para poder escoitar ben todas as cousas que me chufaban, verdad? O seña que si son vaidoso moito. Di que na medida na que lle lo permiten vaidades e egoísmos, ter unha certa conciencia das súas moitas limitacións, non entende nada ben as razóns que moveron a estas persoas para me invitar a que hoxe teña eu o privilexio de ser aquí convidado de honra. Non saio pola televisión. Dificilmente se me escoitará dicir en base a día de hoxe ou poñer en valor. Non se me convida a participar en ningunha desas tertulias pedantes nas que todos saben todo de todo. Non aturo a ningún dos moitos salvadores que se creen con dereito a decidir a sorte dos demais. Non podo persoalmente ofanarme de nada e por riba padezo cobardemente a aterradora vergoña de ser muda testemunha do asesinato impune de milleiros de semellantes meus na Palestina. Son fillo duns tempos nos que aínda eran apreciables os aires de veladas ameazas, vellos rancores, nos que aínda era posible saber de medos agachados e fachendas pouco disimuladas que mesmo os cativos percibíamos sen sermos sabedores das súas causas. Uns tempos de informacións prefabricadas nos xornais e os noticiarios dunha radio de seriais e discos dedicados. Haberá hoxe quen diga que algúns destes aspectos non é demasiada a mudanza, e non serei eu quen lle lo discuta. Señais de argumento sentimental, concursos de aficionados á chamada canción española, cativos éramos que, penso eu, formábamos parte dunha sociedade presa na esperanza que, en esencia, vía en nós adultos sin aínda medrar de todo, dos que se agardaba que o máis axiña posible estivésemos en condicións de contribuir á mellora das condicións familiares. Nenas e nenos que mantiñamos as nosas fantasías axudados dos contos contados polos demais, da contribución de determinadas bibliotecas como a do Instituto, os cómics e novelas que se podían alugar por uns poucos céntimos de peseta, o cine cando era económicamente posible e a imaginación que en nós despertaban chea de soños, de futuros e mundos ideais. Así a todo, cando nos chegou o momento de bater coa realidade,
soubemos enfrontala coa naturalidade de quen xa a viñera aprendendo aos poucos. Fíxenme mestre de escola e pensei daquela que unha das miñas obrigas era intentar esquecer a infancia propia para mellor comprender a dos meus alumnos, pero afortunadamente non foi posible. E como moitas e moitos dos que no ensino andabamos, pensei que era de xusticia sobordar os límites establecidos nas programacións, erguerme de novo ata aquelas miñas primeiras pretensións literarias e facer por compartilas. Permitime, xa que logo, a fachenda de pensar que eu agora aquí, neste acto, estou a recibir en representación do señor Lamote Miñato a homenaxe da que ele sí son dignos merecentes os personaxes que enchen por obra das súas autoras e autoros todos os libros nosos, entregando neles a palabra que nos fai ser quen somos, loitando por suar algunha primavera máis ás que don Álvaro Cunqueiro supo labrar, e sementando o amor, o respeto e o orgullo cos que temos a ogriva de manter a propia dignidade. Moitas gracias.